formulará desta comisión, pois tomará a palabra en modo aberto. Comento coa presencia das institucións, a delegación do goberno, central, a igrexia de catedral, a Federación Galega de Municipios e Provincias, os cargos da Xunta de Galicia e o resto de institucións. E... O avance, perdón, os diferentes membros da... É moi ambicioso este proxecto, porque facer unha media de actividades significa lógicamente que se coloca a calquer lugar, a calquer etapa, a calquer vida, a calquer aldea. En as sete cidades galegas ten que haber promoción do sector. O anterior que foi o 15 de xullo deste ano, ano 19, entendo que dita a gran prova. Ben, a continuación vamos a entrar. Forte ruido de fondo.